Buenas noches, decía. Es la hora de comenzar la conferencia que nos corresponde hoy en los lunes del Ateneo y tenemos el gusto de contar con la presencia de José Miguel Andrade Cernadas, profesor titular de Historia Medieval de la Universidad de Santiago de Compostela, que nos va a hablar sobre los mosteiros y vida monástica en la Compostela medieval. Creo que es un tema que no ha sido hasta el momento tratado aquí en este foro y que yo creo que va a ser muy interesante, y el esquema de esa conferencia está en la página web del Ateneo, las 5 partes en las que José Miguel va a dividir su intervención. José Miguel Andrade Cernadas, como digo, es profesor titular de Historia Medieval desde el año 95 y la mayor parte de sus investigaciones se centran en el monacato medieval galego e a súa influencia na sociedade. Tense achegado a outros temas dentro da historia das mentalidades, a historia política e varios aspectos da vida cotidiana de Galicia medieval. Este é o escueto currículum que me suministró el profesor, pero indudablemente si uno mira páginas en internet sobre sus publicaciones, la verdad es que son una lista bastante grande. En primer lugar, quería también, antes de nada, darle las gracias por venir desde Coruña a Santiago a dar la conferencia. Él es profesor aquí, pero vive en Coruña. Y también a las 10 quiere coger el tren para Coruña. Por lo tanto, vamos a seguir estrictamente las normas de las conferencias. Intervendrá él en torno a 50 minutos, una hora, y después media hora para las preguntas y debates. Como decía, que el profesor Andrade tiene varios libros, nombro 2 o 3 importantes sobre los temas fundamentalmente de la Galicia medieval. El último del que tomé nota es Alfonso II el Casto. Otro es Monacato Benedictino y la sociedad de la Galicia medieval, siglos X a XIII, Monses e mosteiros na Galicia medieval, las transformaciones de la sociedad gallega en los siglos XI a XIII, el papel de los monjes negros. En fin, ha dirigido tesis y con infinidad de artículos y colaboraciones en revistas. Entonces, el tema que hoy va a tratar, creo que es un tema que desde los monasterios y la importancia que han tenido en la ciudad de Santiago y siguen teniendo urbanística y arquitectónicamente, lo tuvieron económicamente hasta la época del siglo XIX, cuando cambiaron los vientos políticos y configuran todas las estructuras claustrales que tenemos en Santiago en torno, orientadas, digamos, guiadas por la ubicación del claustro de la catedral, conforman una red de edificios monumentales que configuran lo que es la ciudad de Santiago hoy, tanto intramuros como en los alrededores de la muralla, y que siguen existiendo y siguen funcionando con otras funcionalidades, y sobre eso quizás también podamos hablar después cuál es el futuro o cuáles son las funciones que esos edificios y esos grandes complejos arquitectónicos pueden tener en los próximos años, porque leyendo la prensa hace un año o 2, había una noticia diciendo que los monasterios, cada mes se cerraba uno en España, en cuanto que han dejado o dejan de cumplir las funciones y tienen las personas que los cuidan o que los mantienen. Entonces, sobre todo ello, creo que vamos a poder disfrutar con la intervención del profesor Andrade. Muchas gracias. Hola, boa tarde. Quero comezar agradecendo ao Ateneo de Santiago pola súa amable invitación a participar nos seus luns.
Un agradecemento que neste caso ten que ser ademais dobre, porque tiveron a paciencia de agardar por min ata en 2 ocasións. Grazas, Pancho e Pedro, pola vosa comprensión e empatía. Querería tamén facer unha advertencia preliminar. Canto diga de ante altares, máis de San Martiño Pinario, é en boa medida resultado das miñas propias investigacións. Mais no resto da intervención, eu son casi que enteramente dependente do que teñan escrito e pescudado moitos outros historiadores, quer presentes, quer pasados. Por tratarse dunha conferencia destas características, só algúns destes van a ser mencionados nas miñas palabras, pero quero que conste a miña débeda con todos eles. A cidade de Santiago naceu á vez que o descubrimento dunha singular tumba que foi identificada como pertencente a Santiago o Maior e que, a súa vez, é o motivo da fundación do primeiro mosteiro compostelán, San Paio de Ante Altares. Estes feitos sucederon en algún momento da década de 820 e 830, segundo a estimación de Fernando López Alsina, que, como todos ustedes saben, é o mellor coñecedor da historia primitiva da Compostela medieval. As circunstancias da súa fundación somos con todo coñecidas por un documento moi posterior a estas datas. O devandito texto é a famosa Concordia de Ante Altares, do ano 1077, é dicir, posterior en máis de 2 séculos e medio ao momento da inventio apostólica. Non só iso, sino que a copia máis temperán que conservamos é esta que teñen aquí, conservada no Arquivo Histórico Universitario, que é do século XV. Elaborouse con ocasión do acordo ao que chegaron Diego Peláez, bispo de Iria, e o abade de Ante Altares, Faxildo, para a definitiva separación física das dúas entidades, a causa, principalmente, do inicio das obras da Gran Catedral Románica. A marxe do que incumbe o acordo propiamente de Bandito, a Concordia fai un relato detallado das orixes de Compostela e deste cenobio. Que é o que se nos narra nesta singular peza? Tras a data, o texto comeza exabrupto, facendo referencia á lenda da traslación, que narra o traslado do corpo de Santiago Maior nunha navigio manu domini gubernante, unha nao guiada pola man de Deus, desde Terra Santa ata os confíns da Hispania. Sepulto infinibus Galaecia, o seu sepulcro permaneceu longo tempo oculto, ata que en tempos do rei Afonso, equivocator castus, di o documento, produciuse o achádego a inventio daquele esquecido sepulcro, por parte dunha anacoreta que, segundo a tradición, chamábase Paio. Un achado cuxa veracidade e apostolicidade quedaría refrendado polo propio bispo de Iria, Teodomiro. Hai que salientar que esta parte do relato é, con toda a seguridade, a versión máis antiga que nos chegou da invención da tumba apostólica. Dá noticia, a continuación, da intervención do rei Astur, Afonso II, que construiu a primeira igrexa ao redor do edículo e constituiu a comunidade de 12 monxes, primeiro xérmolo da comunidade de Ante Altares, que, baixo a dirección do abade Ildefredo, terían a obriga de velar polo culto apostólico. Díxenos que supracorpo apóstoles divina oficia cantaxen, ted misas asiduo celebraxen, que sobre o corpo do apóstol cantaxen os divinos oficios e que celebraxen asiduamente as misas. Esta constitución ia acompañada dunha dotación orixinal de Afonso II que se menciona no texto da Concordia. É a coñecida como dote do rei Casto, que se gardaba como ouro en pano no tesouro de Ante Altares. Aínda é mencionada en polo menos outros 2 relevantes documentos do século XII, un privilexio de Afonso VII e outro do arzobispo compostelán Bernardo. Con todo, pese ao seu innegable valor, desapareceu en algún momento indeterminado, tal como ocorreu con outros documentos de Ante Altares, e non chegou ata os nosos días. Isto é bastante habitual na realidade medieval, é dicir, a perda de documentos é unha das grandes lacras do medievalismo galego, sin dúbida alguna. Ademais, tal e como sinalou López Alsina, os compiladores do Tombo A decidiron non incluir este diploma nese monumental repositorio documental da Igrexa de Compostela por consideralo alleo aos seus intereses. E que o dito texto ia dirixido principalmente á comunidade monástica. De feito, parece mesmo posible falar dun ocultamento episcopal sobre o papel que originalmente xogaría Ante Altares no culto apostólico. Unha táctica do esquecemento, poderíamos dicilo, que podemos ver tamén na historia compostelá, a gran obra histórica que sobre a súa xe e principalmente sobre el mesmo ordeou compoñer Diego Xelmírez. Compre volver ao texto da Concordia. O documento tamén define a distribución espacial e arquitectónica que lle correspondía ás 2 únicas institucións composteláns orixinais,
a Igrexa de Santiago e o propio mosteiro de Antealtares. Parece poder dicirse que ambas estaban moi próximas, aínda que claramente delimitadas a unha da outra. Non é fácil reconstruir a historia deste mosteiro pese a súa singularidade e importancia. É que a marcha da Concordia, en realidade, estamos ante un cenobio que logrou conservar moi pouca documentación. De feito, Manuel Lucas Álvarez, o recordado catedrático de paleografía, no seu estudo sobre Antealtares, edita unha exigua colección documental de 29 documentos desde as orixes ata o ano 1494. Se a colección documental propiamente dita engadimoslle os documentos fragmentarios e de outras procedencias nos que, de un modo ou outro, interven Antealtares, quedámonos cunha relación de 12 documentos anteriores á data da Concordia. É importante sinalar que os máis antigos dos documentos conservados o máis antigo dos documentos conservados data do ano 932, ou, o que é o mesmo, é casi un século posterior á suposta fundación de Antealtares. Por este documento, sabemos que Gutier e Aloito, netos do fundador de Santa María de Cambre, doaran este cenobio e as súas propiedades ao mosteiro de Antealtares. Antealtares aparece divixido daquela polo abade Adulfo e baixo a advocación do Salvador, San Pedro e San Paulo. Esta absorción dun mosteiro relativamente importante como Cambre por Antealtares pode indicarnos algo sobre a relevancia que Antealtares chegaría a ter nesta primeira etapa da súa historia. Teremos que esperar ao ano 985 para atopar o primeiro documento no que se vincula ao mosteiro de Antealtares co sepulcro apostólico e o seu culto, fora do xa comentado ao falar da Concordia. Este diploma é unha nove e importante doazón que permite que o mosteiro incorpore xenllas propiedades na Castela Auriense e en Portugal. A hora de referirse ao cenobio, o redactor do documento sitúao uve benignum corpus beati Jacobi sub artis marmoris est infinibus amaea, é dicir, máis ou menos onde está o benigno corpo de Santiago Apóstol baixo os arcos de mármore e nos fins da Maía, poderíamos traducirlo. Explicita en referencia ao abade Pedro a súa comunidade que iuxta ipsam tumbam apostoli dei militant regularem comanente sunt, tanto no presente como no futuro. É dicir, esta é a primeira relación claramente documentalmente fiable que vencella ao mosteiro co culto apostólico. Quédanos por rastrexar máis a pegada de Antealtares nese gran inventario documental da Compostela alto medieval do que xa mencionamos, o tombo A. Como cabería esperar, son poucas as noticias que atopamos sobre este mosteiro. É posible, con todo, que algún dos individuos que aparecen como abades confirmantes dos documentos máis antigos poidesen ser os titulares de Antealtares. E o mesmo podese dicir das numerosas referencias aos monachi ou a congregatio que se encargaba do culto apostólico. O certo é que as dúas primeiras referencias seguras e indiscutibles que atopamos sobre o mosteiro neste gran cartulario catedralicio datan de principios do século XI. A primeira é unha doazón na que con data de 1017 a raíña viúva Elvira entrega diversos bens á Igrexa de Santiago e paralelamente concede dúas vilae, dúas aldeas, diríamos, ao mosteiro de Antealtares. A segunda, datada cara a 1028, reproduce este mesmo esquema. O rei Bermudo III, a quen temos aquí no seu retrato na Galería Rexia do tombo A, doa unha serie de propiedades ao templo apostólico, facéndose, ademais, referencia expresa a entrega de outras dúas vilae ao cenobio de San Pedro, quod fundatum est prope aulam Santi Jacobi, que é fundado xunto á Igrexa de Santiago. En ningún dos dous casos menciónase ao abade de Antealtares, e si pola contra ao obispo de Iria Bistruario, que xunto coa súa igrexa aparece como o co-destinatario das dúas doazóns. Isto podería ser unha proba, ao meu entender, da peculiar situación de Antealtares, un cenobio que é, a vez, parte integrante do culto apostólico e que está subsumido nunha entidade maior que é a da chamada Magna Congregatio Beati Jacobi, unha realidade documentable desde o tempo do bispo Sisnando I, que rexiu a sede de Iria entre finais do século IX e principios do século X. É hora de que volvamos a Concordia e a súa época. Deixemos agora de lado as noticias sobre o pasado e centrémonos no que nos di sobre o conflito e a súa resolución. O
O motivo da querela entre ambas partes, é dicir, entre o mosteiro e a catedral, arrinca do momento no que o prelado iriense Diego Peláez decidiu iniciar as obras da catedral románica. Para iso, invadiu, poderíamos decir, parte do espazo que tradicionalmente correspondíalle a Antaltares, sen que, ademais, o mosteiro recibise ningún tipo de compensación. E, sempre, segundo a versión do noso documento, o abade Fasildo quen se presenta ante o rei Afonso VI para denunciar o caso e reclamar os dereitos do seu mosteiro. O rei toma a iniciativa e forza a resolución do preito que se pode resumir en 3 puntos principais. Primeiro, a Igrexa de Santiago comprométese a respectar os dereitos de Antaltares sobre os seus 3 altares que figuran aí, Salvador, Pedro e Xoán. Os 3 altares da Igrexa monástica que pasarían a quedar incorporados dentro do espazo da nacente Igrexa románica. Segundo, chégase a un acordo de reparto das esmolas entre as dúas institucións e, ademais, Peláez comprométese a que os monxes reciban 1/3 das rendas do altar de Santiago. Reparemos en que esta é a época na que precisamente comeza a ser crecente a chegada de peregrinos a Compostela coa conseguinte multiplicación paralela de todo tipo de doazóns e donativos que non farán senón incrementarse ao longo da Idade Media. E terceiro, se delimitan con maior claridade e distancia física os espazos independentes do mosteiro maila da Igrexa Apostólica. A comunidade cenobítica construe un outro edificio cunha igrexa que, segundo o texto da Concordia, é definida como párvula, como pequena, como insignificante, e a vez decídese deixar o recordo do bello xiro do espazo monástico concedido por Afonso II. Tamén, nalgún momento da segunda metade do século XI, producíronse unha serie de importantes cambios na realidade monástica de Antaltares. Para empezar, e quizá como resultado do seu definitivo apartamento da Igrexa de Santiago e da súa conversión nun mosteiro ordinario, prodúcese a súa descripción ao modelo da regla de San Bieito. O primeiro indicio deste cambio atopámolo na propia Concordia, onde se di que o primeiro edificio monástico fora construído segundo as directrices da regla de San Bieito. Aínda que esta noticia é falsa, o certo é que este documento ten unha cronoloxía que coincide no básico coa do proceso de conversión do monacato galego á regra bieita. Por outra banda, prodúcese o cambio da advocación principal de Antaltares. Xunto a San Pedro, que mantén o seu protagonismo durante algún tempo, incorpórase á relación de santos patróns do cenobio San Paio. O primeiro documento en que é mencionado, aínda que sobre isto hai certa controversia, data de 1079. Devandito cambio da advocación obedece á recepción dunha reliquia deste mozo mártir cuxos restos foran trasladados no século X de Córdoba a León e de aquí a Oviedo, aí está o relicario de Oviedo precisamente. Porén, trátase dun santo que se converteu nunha figura moi popular en todo o reino de León e quizá particularmente en Galicia por ser a súa terra natal. Parece ser que era procedente da diocese de Tui. O acordo alcanzado coa Igrexa de Santiago e a súa conversión bieita, mais o seu novo patrón, non impediron que Antaltares entrase nunha época de grave crise. De feito, en 1113, Diego Xelmírez, co consentimento do seu cabido, fixo entrega ante Antaltares dunha serie de bens na terra de Posmarcos, debido, argumenta o texto do documento, á pobreza na que caera o mosteiro. As causas que, segundo este mesmo diploma, provocaron a crise económica do noso cenobio foron as guerras e a destrucción conseguinte á morte de Afonso VI. O que é o mesmo. Trátase dunha velada referencia ás turbulencias provocadas a raíz do matrimonio da raíña Urraca co rei aragonés Afonso o Batallador. Esta situación de debilidade material de Antaltares queda recollida tamén na historia compostelá. No capítulo 55 do libro segundo, cando se louva a actividade constructora de Xelmírez, atribúeselle a edificación dunha nova igrexa para o mosteiro. Dita igrexa, que recorda o pasaxe estaba xunto ao templo de Santiago, erixiuse logo de derribar outra, cito textualmente, moi bella e miserable que estivera ali antes. A atonía económica de San Paio pode ter que ver, probablemente, co seu proceso de independencia respecto da Igrexa de Santiago. Tras uns 2 séculos e medio de práctica confusión con ela, entre Antaltares e a catedral, non debeu ser fácil para Antaltares achar ao seu lugar no novo panorama. Se a isto lle engadimos o máis que probable
o seguro incumprimento das condicións económicas da Concordia e unha tensión crítica co poderoso Diego Selmírez, algo que é ben perceptible a través nas páxinas da historia compostelá, pode entenderse mellor as causas desta deriva negativa. Unha recuperación leve veu da man da xenerosidade rexia, concretamente en tempos do emperador Afonso VII. Este concederá 6 documentos en favor de Sampaio que van dende a entrega de igrexas ás cartas de couto e exencións. Pero hai unha intervención crucial que data de 1152. Unha intervención chave para ver que o estado do mosteiro seguía a ser de extrema debilidade e a vez para comprobar que o diagnóstico dos contemporáneos apuntaba precisamente como causa desta crise as tensións entre a catedral e o cenobio como causa dos males de Sampaio. O rei insta ao arzobispo don Bernardo a que ante altares reciba a renda dun cóengo cardeal do cabido catedralicio, á vez que o abade pasaría a ocupar asento no coro, concretamente ocupando o primeiro posto na bandereita. Fálase no texto da pobreza de ante altares e inténtase, sin conseguilo por certo, restaurar o comprometido na concordia. A veciñanza, aínda que agora xa fose física e arquitectónica coa catedral, seguiu sendo fonte de conflitos e de acordos. En 1256, o arzobispo Xoán Arias facía unha permuta de convenio co abade de Antealtares, Pedro. Antealtares entregaba a súa igrexa, claustro e dormitorio para que o arzobispo puidese botar a andar as proxectadas, aínda que nunca terminadas, obras dunha nova cabeceira gótica da catedral. Isto obrigaba a Sampaio a construir unhas novas dependencias, as terceiras, ou se cadra as cuartas, na súa tamén complexa historia arquitectónica. A igrexa compostelá compensaría o mosteiro pola súa banda coa igrexa de Santa María da Quintana e a Casa da Canónica e comprometíase a axudar económicamente ao cenobio na construcción das súas novas dependencias. A partir deste momento, o perfil que a escasa documentación conservada ofrece nos de Antealtares é do que poderíamos definir como de tipo baixo. Un mosteiro prestixioso pola súa historia, de patrimonio importante, aínda que disperso xeográficamente, que entra na espiral de dependencia dos poderes laicos que é tan característica do monacato baixo medieval galego. En 1380, o rei de Castela, Xoán I, a resultas do tratado nas Cortes de Soria dese mesmo ano, ordea ao conde don Pedro, o seu primo, o primo do rei, pertigueiro maior da terra de Santiago, e a outros 15 nobres que liberen os coutos e propiedades de Sampaio que retiñan indebidamente. Isto era moi habitual, pero Sampaio foi especialmente afectado por esta situación. Este perfil baixo ten con todo o seu contrapunto. Na zona da Quintana, onde estaba e onde está Antealtares, instaláronse as notarías de Santiago, adquirindo este emprazamento unha certa centralidade urbanística. Non só iso, senón que o lugar adquiriu un importante significado cívico. Como nos recorda Francisco Javier Pérez Rodríguez, desde principios do século XV, as reunións do Concello de Santiago tiñan lugar nunha desas notarías, pero tamén no propio mosteiro de Antealtares. De feito, as reunións de principios de ano, que era cando xuraban os seus cargos os oficiais municipais, facíase sempre no recinto monástico. Un exemplo témolo na primeira reunión de 1417, cando se tomou xunamento aos xustizas designados para aquel ano, que eran Pedro Eáns e Fernando Aras. O documento comeza deste xeito: e no ano do nascemento de Noso Señor Jesucristo de 1417 anos, día sábado, 2 días do mes de xaneiro. Sabean todos que, sendo o Concello da cidade de Santiago xuntado por cría da Anafil, segundo que han de costume, e no mosteiro de Sampaio de Antealtares, na dita cidade, en palabras do propio Pérez Rodríguez, que, cito textualmente, que o xuramento se fixera no cenobio era unha tradición axentada en tempos pasados e con isto amósase a relación que os monxes tiñan coa cidade. A historia de Sampaio como comunidade masculina chega a seu fin entre 1487 e 1499. As reformas acometidas polos reis católicos farán que neste tramo temporal, e no medio de dificultades e non poucas controversias, Sampaio deixe de ser mosteiro independente e pase a ser absorbido por San Martiño Pinario. Finalmente, como todos vostedes saben, o solar e edificio de Antealtares convertiríase no mosteiro feminino no que irían residir
todas as monxas vieitas do Reino de Galicia. As orixes de Pinario, de San Martiño Pinario, son moi distintas ás de Antaltares, aínda que igualmente complexas. O punto de partida parece estar na Corticela, entón, comunidade monástica integrada no primitivo complexo cultural organizado ao redor do suposto sepulcro apostólico. Hoxe consideramos a Corticela parte integrante da catedral, pero históricamente non o era. A ela pertencían os diáconos desa institución que chamábamos a Magna Congregatio Beati Jacobi, o que implica unha posición secundaria fronte precisamente ante altares que congregaba aos presbíteros. A comezos do século X recibe o lugar de Pignario, que estaba fora do primeiro perímetro definido do locus apostólico, é dicir, aquí, un pouco nesa posición que estaría aquí. É dicir, fora da primeira cerca do locus apostólico, de aí que se chame normalmente San Martiño de Fora tamén. E ali construirase co tempo unha nova comunidade baixo a advocación de San Martiño de Tours. Por certo, convén aclarar con López Alsina, unha vez máis, que o nome do enclave, pese a semellanza lingüística e a tradición heráldica do propio mosteiro, non ten nada a ver cos piñeiros, senón coas pignae, co latino pignae, é dicir, cas rochas ou penedos que parecían abundar no lugar. Hoxe temos moi claro que San Martiño Pinario está dedicado co pino, co piñeiro, pero realmente está unha confusión etimolóxica, non? Deste xeito, entre 912 e 914, nace a comunidade de Pinario, que se presenta como menos imbricada, como menos complicada coa Igrexa de Santiago do que estaba San Paio, tanto institucional como mesmo físicamente. Descoñecemos cal podría ser o modelo monástico imperante no primeiro mosteiro de Pinario. Hai que descartar, iso sí con toda a rotundidade, que fose casa vieita, tal e como afirman algún dos seus documentos máis antigos, textos que están claramente interpolados como tantos outros da época alto medieval. A benedictinización de Pinario debeu de ir á par de Antaltares, finais do século XI, por tanto. Con todo, non podemos dala por certificada documentalmente ata 1115. A súa consolidación patrimonial non é tampouco inmediata. Incorpora, por exemplo, en data moi temperá, o pequeno mosteiro de Pico Sagro, pero en 1150, o ritmo de doazóns recibidas e de compras efectuadas é máis ben modesto. Desde 1150 a 1225, con todo, prodúcese un claro incremento de ambas magnitudes, que se aceleran con moitísimo maior vigor ata finais do século XIII. Se as relacións de San Paio coa Xe Compostelá foron complexas e máis ben conflitivas, creemos que non se pode decir o mesmo con respecto aos de San Martiño cos prelados de Santiago. Estas parecen ser fluídas e pacíficas. Destaca neste sentido o papel xogado por Diego Selmírez, a quen temos aquí na súa famosa retrato, vamos a decirlo así, do tumbo de Toxos Soutos, que favoreceu a Pinario con 4 privilexios que lle aportaron, entre outras cousas, un couto mai a garantía de inmunidade das súas propiedades monásticas. A boa sintonía entre ambas institucións obsérvase tamén a hora de estudar as relacións do mosteiro co cabido. Os mesmos coengos que recibirían con desdén e desconfianza aos mendicantes un século despois son os mesmos que tenderon a manifestar unha clara entente cordiale cos monxes de San Martiño. Hai un último detalle que ratifica esta sintonía coa catedral. Aínda que desde a época de Xelmírez Pinario deixara de ter control sobre a Corticela, que como xa vimos era o máis parecido que poderíamos definir como a súa casa nai, conservou Pinario sobre a Corticela certas prerrogativas, como conservar, por exemplo, a súa chave ou poder presentar ao seu capelán. Tampouco se parece demasiado Pinario ante Altares no referente á súa historia arquitectónica. Desde a concesión do lugar de Pignario, que como xa dixemos, estaba próximo á Igrexa Apostólica, pero o suficientemente separado desta para estar incluso fora da primeira cerca coñecida, por eso, como lles decía, é coñecido tamén como San Martiño de Fora, inicia a súa vida constructiva en solitario. Uns primeiros edificios que debían consistir son as dependencias estritamente monásticas, dormitorio, claustro, probablemente, xa que a Igrexa segueu sendo, ao que parece, a propia Corticela. Esta situación mantívose ata o episcopado de Pedro de Mezonzo,
finais do século X, primeiros anos do século XI, cando se permitiu a construción dun pequeno oratorio. A primeira igrexa propiamente monástica comenzaría durante o adeato de Adulfo, anos centrais do século XI, aínda que non parece ter rematado ata os tempos iniciais do episcopado de Diego Selmírez, cando foi finalmente consagrada. O primeiro arcebispo compostelán, Selmírez, ao que xa definimos como especial benfeitor de San Martiño, foi tamén o responsable de que, por exemplo, a canalización de augas que ele impulsou para a cidade favorecese ao mosteiro de xeito moi especial. Tal e como conta a historia compostelá, a traída tiña un dos seus canos de desaugue precisamente no claustro de Pinario, co fin de que os monxes tivesen auga en abundancia. Nas partes antigas de Compostela non é nada estrano, terano visto a cotío, atoparse con casas que na súa portan o piñeiro que se identifica como propiedade deste mosteiro. É certo que son de épocas moi posteriores á medieval e pertencen a unha etapa na historia de Pinario completamente distinta a esta que estamos repasando. Pero non é menos certo que o interese polas propiedades urbanas xa está documentado desde os séculos XII e XIII. Nesta primeira época localizamos dúas rúas nas que se concentra o interese inmobiliario dos monxes de San Martiño. Non por acaso son Valdedeus e Sufrades, é dicir, precisamente nas proximidades físicas do propio mosteiro de Pinario. En ambos casos, trátase, obviamente, de reforzar a presenza patrimonial do cenobio na súa contorna máis inmediata. Precisamente nestes lugares vaise erixir posteriormente o convento dos franciscanos, que foi probablemente doazón ou interviu de algún xeito a favor desta concesión o propio mosteiro de San Martiño. A fortuna baixo medieval de Pinario foi distinta da corrida polos seus correligionarios de Xampaio. Por exemplo, aínda que as doazóns e compras son pouco numerosas, o certo é que siguen a documentarse, a diferencia do que acontecía con Xampaio. E xa que falamos de documentación, a dos dous últimos séculos medievais é certamente moito menor que a que se conserva dos séculos XII e XIII, cun matiz diferencial claramente distinguible. Os 27 documentos do século XIV son unha cifra pequena para un mosteiro do volume de Pinario, pero non rechamante. Sin embargo, os 4 que se conservan no século XV son unha cifra claramente ridícula, poderíamos decir. En calquera caso, a xestión do seu patrimonio semella ter continuado sen grandes atrancos, como estudiou no seu día Manuel Lucas. Por outra parte, e tendo un patrimonio maior que ante altares, non parece que sucumbira ás presións dos poderosos da época, cando menos non dun modo parecido ao experimentado pola abadía veciña. Pinario foi elixido en 1486 como comunidade receptora das outras dúas casas vieitas da cidade, a xa mencionada de Antaltares e San Pedro de Fora, da que falaremos en breve. Pero ata 1492, coa entrada en Pinario dos monxes observantes de San Benito de Valladolid, non callaron os aires dos novos usos monásticos impulsados polos reis católicos. Uns anos despois, Pinario convertiríase na cabeza da reforma vieita de Galicia e comezou a súa época dourada como mosteiro que absorbeu un gran número de outros cenobios, unha inmensa maioría dos mosteiros vieitos de Galicia, e que chegou a dispoñer dun patrimonio e dunhas rendas sen parangón na historia do monacato galaico. Ocultos entre a potente tradición dos monxes negros, ou vieitos, e a vertixinosa irrupción dos cistercienses ou monxes brancos, atopámonos cos cóingos regulares de Santo Agostiño. Pese a súa ocultación e fama menor, convén ter en conta que se trata dun modelo monástico, por decirlo de algún xeito, porque non son propiamente monxes, son un híbrido entre monxes e coengos, extraordinariamente importante que, polo menos en Galicia, tivo o seu momento cenital no século XII. Unha das casas agustinas máis poderosas da Galicia medieval, xe non a máis, foi erixida nun dos arrabaldes da cidade de Santiago. Como saben vostedes, estou a referirme a Santa María do Sar. A súa fundación foi iniciativa de Munio Afonso, bispo de Mondoñedo, e previamente coengo compostelán e estreito colaborador de Diego Selmírez. En 1136, o prelado abandonaría a súa diocese por razóns que non están moi claras para retirarse na cidade de onde xa ira para ocupar a cátedra mindoniense. Parece que foi entón cando tomou a decisión de promover a fundación dun mosteiro de coengos regulares. Para levar a cabo o seu proxecto, contou coa colaboración do Cabildo Compostelán
que lle doou as terras xunto ao río Sar. Construíuse unha primeira igrexa e unhas instalacións monásticas onde don Munio retirouse con algúns compañeiros. Mais o bispo non conseguiu ver acabada a súa fundación, xa que faleceu nese mesmo ano de 1136, pero o proxecto seguiu adiante ao asumiren tanto o arzobispo Selmírez como o cabido compostelán a continuación do mesmo. Don Diego ampliou o núcleo patrimonial inicial. Xar pasou posuir o territorio entre a Rúa de San Pedro e os Concheiros ata o Xar e desde Porta da Mamo á estrada de Pontevea. Coengos e arcebispos, a marxe do xa mencionado papel estelar xogado por Diego Selmírez, contribuíron a consolidar o patrimonio da Casa Agustina, tanto con doazóns como con mandas testamentarias. Ademais, máis dun coigo compostelán, seguindo o exemplo do seu fundador, escolleu Xar para pasar os seus últimos anos de vida. Proba da rápida consolidación do priorado de Xar témono no feito de que en 1150 o emperador Afonso VII doa o mosteiro de Xunqueira de Ambía, que teñen nesta imaxe, á Casa Compostelá, para que a convertan nun novo priorado de Santo Agostiño. É dicir, só 14 anos despois da súa fundación, Xar é visto polo propio rei como referente básico da orde dos coengos regulares no Reino de Galicia. Como testemunho máis explícito da importancia que tivo Xar, reparemos na fábrica da súa igrexa e claustro. É, en palabras de Izquierdo Perrín, o segundo edificio máis importante de Compostela tras a catedral. Unha obra que se demorou desde 1136 ata principios do século XIII. Tamén merecen comentario os enterramentos e sepulcros pertencentes tanto aos clérigos que elixiran Xar para pasar os últimos anos de súa vida, como mesmo algún arcebispo de Compostela. Isto proba, igualmente, a singularidade deste priorado, así como o seu ascendente entre a clerecía de Santiago e a súa especial relación coa catedral. Santa María de Canoguio ou de Conxo parece que existe desde polo menos finais do século X, sendo atribuída a súa fundación por máis dun autor a Pedro de Mezonzo, bispo de Iria, de que xa temos falado. Este mosteiro situábase no camiño que unía Iria a Compostela, ou Iria e Compostela, mellor dito. Isto é, a vía que comunicaba a xe da diocese, todavía xe da diocese Iria, co seu centro neurálxico espiritual, Compostela. Este primeiro edificio e este primitivo proxecto monástico de Conxo existiu ata tempos do sempiterno Selmírez, quen de novo xa é nos ao paso do noso percorrido pola historia cenobítica compostelá. É a historia compostelá, unha vez máis, quen nos informa sobre este particular. Segundo a crónica selmiriana, esta renovación do vello Conxo enmarcaríase no contexto global da reforma da Igrexa e do monacato en particular, que ten precisamente no primeiro arcebispo de Compostela ao seu principal asente. Unha das prácticas, unha das realidades que se pretendía erradicar era a dos mosteiros dúplices, as casas dúplices. É dicir, comunidades nas que convivían monxes e monxas, unha comunidade masculina, unha comunidade feminina. Un modelo antigo, presente en boa parte do Occidente, e que en Galicia parece ter tido certa importancia ata estas datas, en especial en abadías de fundación e xestión aristocrática. Este tipo de comunidades foron consideradas como absolutamente incompatibles cos aires gregorianos que se estaban intentando implantar nestes tempos, xa que logo é o tempo da loita e a denuncia contra a vida non célibe do clero e o que levará a unha radical separación entre xéneros no seo da Igrexa. É dicir, esa imaxe que temos dunha clerecía completamente extendida entre monxes e monxas non é propio de toda a Idade Media, sino que é algo que acontece a partir deste momento. Por outra banda, a historia compostelá di, quizáis con certa exageración, que non había en todo o Reino de Galicia un só mosteiro feminino, e que para acabar con este déficit, don Diego escollera este cenobio da súa diocese e señorío para instalar nel unha comunidade feminina vieita. Probablemente sexa unha exageración máis do texto da Compostela para louvar a grandeza de Diego Selmírez. A primeira intervención de don Diego no edificio de Conxo data de 1106. Nela procedeuse a reparación do templo prerrománico, un edificio que, segundo algúns restos arqueolóxicos que foron estudiados por Manuel Chamoso Lamas no seu día, poderían recordar aos da Basílica Compostelá
que fora erixida por Afonso III. Poucos anos despois, o propio arcebispo ordeou a demolición do vello templo para construir un novo, máis acorde cos aires románicos que con tanta forza sopraban naquela Compostela convertida nun xigantesco taller arquitectónico. Esta igrexa foi consagrada en 1129. Igual que fixera con Pinario, no sentido de enriquecer e complementar unha casa monástica, Xelmírez fixo plantar todo tipo de froiteiras, así como creou vioeiros de peixes para o sustento das monxas instaladas naquel mosteiro baixo a advocación da Virxe da Concha. Fronte á relativamente abundante información que temos de Conxo en época de Xelmírez, hai que decir que a partir desta data, destes anos, as noticias se converten en escasas e mesmo marxinais. Como dato ilustrativo desta atonía informativa, dicir que apenas coñecemos os nomes das abadesas. Isto pode deberse ao feito de que Conxo desapareceu como mosteiro antes da reforma observante, co que os seus fondos documentais deberon perderse como en tantas outras ocasións. San Pedro de Fora é outra das fundacións de época xelmiriana. Cando menos, podes asegurar que é neste período cando temos as primeiras referencias da súa existencia. Fundado no tramo final do Camiño Francés, como todos vostedes saben moi ben, ás portas de Compostela e en pleno corazón do barrio Extramuros, máis influído polo fenómeno xacobeo, o barrio de San Pedro, foi un mosteiro tamén resido pola norma de San Bieito. Modesto, especialmente modesto, se o comparamos sobre todo con San Martiño Pinario e con Antealtares. Tampouco del temos demasiadas noticias documentais, aínda que nos he mencionado tanto no propio Calixtino como na historia compostelá. Finalmente foi incorporado a San Martiño en 1518, pese a estar xa suprimido por bula pontificia desde 1487. E xa para rematar, aínda que non son propiamente monxes, falaremos dos mendicantes. Non podemos acabar este apresurado e esquemático repaso pola historia monástica da Compostela medieval sen referirnos, aínda que sexa de modo breve, aos conventos das órdenes mendicantes. Se o ideal monástico é vivir a marxe do mundo, o das ordes mendicantes é, polo contrario, traballar mergullado nel. En especial no mundo da cidade, que é, fronte á opción rural maioritariamente preferida polos mosteiros, o medio ambiente dos conventos mendicantes. As dúas ordes máis importantes do universo mendicante son, como é ben sabido, a orde de predicadores, máis coñecidos como dominicos, e a orde dos irmáns menores ou franciscanos. Ambos fan a súa irrupción en Galicia precisamente en e por Santiago, e ademais aparecen na cidade con bastante celeridade. Porén, xa en 1228 temos a certeza de que ambos conventos, San Francisco e Santo Domingo de Bonaval, xa están fundados nos emprazamentos que aínda ocupan agora, ou que aínda están agora no mesmo lugar. Un emprazamento, por certo, escolleito con todo tino, con todo cuidado, fora de murallas, pero inmediatamente contiguos a elas, e xunto a dúas das portas da cerca medieval. Para percibir como de cedo foi a instalación mendicante en Compostela, convén recordar as datas que podemos considerar como fundacionais de ambas ordes. 1209 para os franciscanos e 1216 para os predicadores, ou o que é o mesmo. Os conventos de Santiago existen antes de que transcorran 20 anos desde a fundación de unha e outra institución, e anteceden noutros 20 anos a aparición das seguintes casas galegas. Concretamente, no caso dos franciscanos, trátase da Casa de Ourense, que aparece en 1249, e no caso dos dominicos, Ribadavia, en 1254. As ramas femininas aparecen máis tardíamente, máis herodiamente. As clarixas, rama feminina dos franciscanos, en 1270, e as dominicas de Belvís, que temos na imaxe, en 1305. Pero, de novo, ambas casas compostelás son as pioneiras de Galicia. Isto convirte a Santiago na única cidade da Galicia medieval na que están presentes as 4 manifestacións máis sinaladas da espiritualidade mendicante. Como poden ver neste mapa, neste outro, aínda que hai cidades como Coruña, Ourense, Ribadavia, na que atopamos varias das casas mendicantes, só en Santiago aparecen simultaneamente franciscanos, dominicos, clarixas e dominicas. É o único caso. Habería que engatar incluso o fenómeno dos terciarios, que tamén teñen presencia na Compostela medieval. Imos concluindo.
A poderosa sombra da Igrexa compostelá, mailo señorío dos seus arcebispos, dominou amplamente a vida na cidade medieval. Esta obviedade histórica non nos debe levar a esquecer a pegada deixada polos mosteiros e conventos. En primeiro lugar, porque, como vimos ao felar de Antaltares, o mundo monástico está no berce mesmo da cidade, no mesmo orixe da cidade. Como segundo recordatorio, compre sinalar a variedade de presencias cenobíticas e conventuais que acabo de sinalar na Compostela daqueles séculos. Ca excepción dos monxes brancos do Císter, que son especialmente refractarios a asentarse nas cidades, todas as principais manifestacións religiosas de vida comunitaria surdidas na Idade Media estiveron presentes no Santiago medieval, sin excepción algunha. Unha realidade que non podemos ver en ningunha outra das cidades galegas, e, por certo, en moi poucas da Coroa de Castela. O caso de Santiago é excepcional en tantos outros aspectos. En terceiro lugar, é importante ter en conta que mosteiros e conventos contribuíron á creación de novas realidades urbanas e a novos polos de centralidade, barrios que agroman alrededor das súas casas, o caso de Xar, o caso de San Pedro de Fora, etc. E un último factor a considerar, aínda que neste caso, por raro que pareza, máis intuído que propiamente documentado, sería o papel xogado polas casas religiosas na recepción e atención aos peregrinos, dos que, por certo, non dixemos absolutamente nada. Moitas gracias pola súa atención.